Mito ou realidade? Hoxe buscamos esa dualidade. No. Mito ou realidade? Hoxe falamos dun dos nosos manxares do noso mar, do mexillón de Galicia, pero o que imos preguntar, mito ou realidade sobre el? Jesús, asira sabenlle os mexillóns? No, porque non podo comer mexillones. Por favor. Sí que me gustan, sí, ao vapor. Gustanche os mexillóns? Pois eu creo que sí, Jesús. Vostede cree, Teresa, que os mexillóns canto máis grandes, máis sabedeiros? Sí, no, grande no. ¿No? No. No, a min grande imponme respeto. Igual que el percebe chiquitino te sabe a nada. Claro. El grande sí, ¿eh? A mí gustame todo grande. Claro, onde quería chegar eu, Teresa. Jesús, que estamos en Franxa de tarde. Hola, que tal? Dito de outra maneira, eso é como do burro. Grande ande ou non ande. Para min é o contrario. No, aí estou de acordo con ela. Mito, o mexillón en calquer tamaño está buenísimo. É máis sabedeiro o laranxa co branco? O laranxa. En que yo notas? Non sei, sabe máis a mar. Ahí no te puedo contestar, lo que sí te digo es que me gusta el naranja. O laranxa sabe mellor co branco? A mí sí. A mí sí. Ti imagínate que na túa boca agora tes un mexillón laranxa. Como reaccionarías? A ver? Ai, pois... Agora, tomalo, a ver. E agora vouche dar un branco. Non me faga rir. Ai, riste cos dous. Ao final saben os dous. Os dous, de maravilla. Mito, o naranxa é femia, o blanco é macho, saben completamente igual. Non hai que remollar o mexillón en auga doce antes de cocelo. Verdadeiro ou falso? Home, verdadeiro. Bueno, eso é a gusto de cada uno. Sí, No, ese é un mito. No, porque vai ca agua do mar, que é máis sabroso. Lavalos sí, pero sen máis. sin máis. Verdad, o mexillón non lle fai falta meter un ajo dulce, senón lle mata. Todo mexillón que vai en lata é galego. A ver, queremos pensar que sí, pero... Pero Igual non é. Penso que é algo de fora, non? Penso que sí, sobre todo de Chile. Ese é un mito moi grande. Hai que mirar sempre ben as etiquetas porque hai moito que ven de fora. Lamentablemente queren se parecer a nós, pero creo que vai ser que non. o mexillón, Julia, é bo para a saúde? Sí. Por Di que ten moito ferro. Estou de acordo que sí. Buenísimo. por que? Home, ten moitas propiedades para o calcio, para os osos, para todo, non se dá? Na nosa dos tres. Claro, díteme máis. Verdad, o mexillón ten vitaminas, ten proteínas. E agora, imaginando que comedes un mexillonazo de Galicia, esa cara, 1, 2, 3, imaginade que estades comendo. A ver, como esa cara de comer mexillón? Buenísimo.